Boas, hoxe imos explicar as normas de D&D quinta edición para todas as persoas que nunca xogaran ou xogaron, pero bueno, queren facer un repaso das normas. Así que aquí temos o libro da xogadora. E imos comezar a explicar un pouco por riba, aínda que seguro que me estendo máis do que pretendo. Así que, nada, imos empezar coa presentación. D&D é un sistema que inclúe un amplo mundo. Imos comentar un poquinho del, vale? A ambientación, a máis icónica que se nos pode vir á cabeza é a fantasía medieval. Podemos pensar un pouco no Señor dos Anéis, con orcos, elfas, en moitísima variedade de criaturas diferentes, pero obviamente ten outras ambientacións, vale? Pois, por exemplo, agora que está de moda Arcane, hai unha ambientación tamén que é steampunk, que é Eberron, e ten moitísimos tipos de ambientacións, pero bueno, en xeral, a principal na que pensamos é fantasía medieval. Como quinta edición, podemos pensar que ten detrás unha importante cantidade de lore, de información, de historias, de lendas detrás, edición tras edición que se van acumulando, e iso lle dá un montón de vida a todo este mundo, un montón de historias. Nada que buscas un pouco de información sobre unha criatura, daste conta de que enlaza con outra, e claro, iso fomenta máis a creatividade e as ganas, pois, de crear historias co teu grupo. En D&D as deidades son reais, teñen efectos no mundo, polo tanto, pois temos clases relacionadas directamente coas crenzas e adorar algunha deidade como a clase clériga. E polo tanto, moitas historias ou moitas consecuencias teñen que ver coas deidades e deixar de respectalas ou cumprir o que se lles promete, pois pode ter efectos na historia. Non todas as clases teñen relación, pero bueno, as deidades son algo que existe e está presente nas aventuras ou nas historias. Obviamente, para xogar necesitamos personaxes. Iremos mirando un poquinho máis en detalle como crear unha personaxe e pois os aspectos máis relevantes delas, como agora se estiven comentando as clases. Por suposto, tamén hai moitas criaturas que nos podemos atopar, pois dende bestas como un lobo, unha osa, ata outras criaturas máis fantásticas como goblins ou osos lechuza. E bueno, estas criaturas teñen tipos diferentes, pois poden ser bestas como a loba, poden ser aberracións, poden ser unha cantidade bastante variada de criaturas non mortas, por exemplo, e cada unha pois ten os seus rasgos particulares, así como tamén pode ter resistencias a algún tipo de dano, vulnerabilidade, é dicir, cada unha ten unhas características moi propias. Unha característica que sí que teñen é o CR, ou índice de dificultade, que é o valor, que isto xa se interesa máis a quen quere facer de máster, que nos indica, pois, para que tipo de grupo é máis axeitada. Pero como xogadoras non nos interesa tanto. Logo, como xogadoras, pois temos un equipo que podemos usar tanto como armas para atacar, como armaduras e demais, e tamén obxetos que podemos comprar nas tendas, como as pocións, ou diferentes tipos de artiluxos, incluso pois as racións de comida para sobrevivir, as tendas para poder estar viaxando e ter un poquinho máis de comodidade. E por suposto hai unha capacidade de carga que a que pode levar cada personaxe segundo a súa forza. A economía, basicamente, temos pezas de ouro, pezas de prata e pezas de cobre. Tamén están engadidas electro, que iría entre plata e ouro, como 15, e despois temos platino, pois que sería todavía maior que ouro, pero normalmente a xente pois usa as básicas que non son máis fáciles para todos, pois desde bronce unha de plata, desde plata unha de ouro, que é máis sinxelo. Hai nalgúnas cidades que pode cambiar os nomes das moedas, como por exemplo en Waterdeep que se chaman dragóns, pero en xeral con esas apañamos. Despois están as monturas, obviamente podemos ter monturas e movernos por aí. No manual veñen os prezos ou podemos conseguilas domando a besta. E tamén hai vehículos. Para poder utilizar vehículos, por exemplo, barcos, ou incluso se consideran as monturas vehículos terrestres, nas fichas podemos ter competencia, que quere dicir que se nos dá ben iso, pois, neste caso, se temos competencia con vehículos terrestres, quere dicir que sabemos montar. En xeral podemos considerar que calquera personaxe pode montarse
no seu trasfondo, na súa historia, na súa vida, ten sentido. En fantasía medieval a gran maioría sabían montar, pero neste caso ter competencia querería dicir que se a criatura, a besta, se asusta cando estás cabalgando, por exemplo, pois poderías intentar controlarla con maior facilidade porque tes competencia. Ademais tamén hai ferramentas, isto nos leva a que en D&D, tanto nas aventuras como sobre todo entre aventuras, poderíamos dedicar tempo a utilizar certos obxetos, certas ferramentas para crear outros obxetos. Por exemplo, o kit herborista nos permite crear pocións, pero pois levan bastante tempo e obviamente hai que usar unha serie de ingredientes para poder crealas. E iso pois nos pode levar un día facer unha poción das máis pequenas e podemos crear outro tipo de obxetos con outro tipo de ferramentas. Hai bastante variedade, incluso no libro de Xanazars hai normas específicas máis detalladas. E como mundo máxico no que estamos, pois por suposto hai magias. Magias que logo veremos máis en detalle, que teñen bastantes aspectos a ter en conta. Considérase que para empezar a xogar, quizás as clases máxicas non son as máis sinxelas. De todas formas, eu animo a todo o mundo que xogue primeiro que lle dé a gana. Obviamente sempre que a súa máster este disposta a dedicarlle tempo a explicarlle un poquinho máis ou teñan tempo para velo con calma. E bueno, por último neste apartado, aínda que hai unhas normas, cada máster pode escoller que no seu mundo pois cambia certo tipo de aspecto, pois poden dicirvos que as magias son máis caras, que non se poden mercar pocións, que en todo momento de noite, polo que sexa desapareceu o sol, é dicir, a maiores das normas que poida haber aquí poden establecer outras. A palabra de máster e lei vai por enriba de todo. Obviamente a idea, cando o máster cambia algunha destas normas, soe ser porque lle encaixa máis na historia e pode ser máis divertido. Non debería ser para molar a ninguén, vale? E logo hai un elemento que eu non uso, porque me esquezo, porque me parece bastante subxetivo, que, bueno, a fin de contas, aquí prácticamente todo é, pero é a inspiración. Quer dicir, por exemplo, cando unha personaxe fai algo moi espectacular, quizás que está moi metida en personaxe, que incluso é capaz de sacrificar a súa integridade, quizás por facer algo que faría a súa personaxe se estivera metida na pel da personaxe, aínda arriscando a súa vida, ou imaginadovos que está na pobreza absoluta, pero acaba de axudar a alguén e lle dan a recompensa e se nega. E di, non, porque considero que ti ou invirte os cartos nela ou que sexa, algo que saia moi da personaxe, se dan unha inspiración, que como un punto que poden gastar durante a sesión, cando fan unha mala tirada, digamos, poden volver a tirala como se nunca tivera pasado a mala. Pero bueno, son normas opcionais ou para quen se acorda. E logo, por suposto, pois hai moitas axudas na rede. Hai, por exemplo, a clase de druida que se pode transformar en animais. Claro, ter todos listado e demais, pois se non sabes xogar é máis complexo. Entón na rede é sinxelo atopar pois persoas que compartiron as listas das criaturas nas que te podes transformar, as súas estadísticas e demais para facelo pois máis cómodo. Vale, aquí imos cos personaxes. Eu, cando vou a dirixir a un novo grupo, normalmente fago unha sesión cero, e nesa sesión cero asumo que non saben nada, se sei que non saben nada, se non poden non participar obviamente, e lles explico un pouco isto que vamos a ver agora. En que consiste unha personaxe, vale? As personaxes teñen 3 elementos clave para construirse, que son a raza, a clase e o trasfondo. As razas hai moitísimas nos manuais. No básico, veñen creo que son 12 ou 8, pero as razas hai moitísimas. Nos novos manuais que foron sacando, pois engadiron unha chea delas, vale? Así que, bueno, vos vou comentar un pouco por riba as que saen no manual básico para que vos fagades unha idea, que, bueno, son as coñecidas da fantasía medieval, vale? Pois hai ananos, hai elfas, hai medianos, os medianos serían un pouco hobbits, hai a raza humana, por suposto, hai Dragonborn, que son criaturas humanoides, son dragóns, que bípedos, que son humanoides, básicamente. Están as nomas tamén, e logo hai semielfas e semiorcas, que se supón que son mezclados de humán con pois, orca ou elfa ou que sexa. E logo está Tiefling. Tiefling son como unha especie de humanoides demoníacos. Non é que se sean malos de por sí, pero digamos que teñen no seu sangue unha maldición que fai que teñan esa apariencia, vale? Entón, pois, nalgúnas partes do lore indica pois, que en xeral
o resto desconfían desta raza, pero non teñen por que ser malas. Non ven no manual básico, pero hai como unha raza, digamos, relacionada ou oposta á de Tiflin, que é a Ástimar, que ao contrario de ter sangre infernal, pois teñen sangue celestial. E iso, pois, igual teñen outras características, outras habilidades que lles transmiten. Por cada raza, obviamente, temos unha serie de rasgos. Por exemplo, os elfos, pois, de por sí, lles outorga máis destreza, teñen tamén unha visión na oscuridade, os ananos, pois, teñen resistencia ao veleno, o unha Dragonborn pode ter, ou Dracónida, vamos, que digo Dragonborn, pode ter un tipo de alento diferente segundo a súa cor. Por exemplo, se é verde, terá un alento de veleno, pode ser de lume, de xeo, hai diferentes tipos según a cor do dragón. En Tasha sacaron unhas normas para quitar os... Por exemplo, o primeiro exemplo que dixen foi de destreza, que se engade máis destreza se selfa. Cambiaron isto en Tasha e permiten que non teña por que ser destreza, que poida ser outra, vale? Cada quen pode, obviamente, usar as regras que decida na súa mesa. E logo te traemos rasgos, que son os outros que comentaba, o do alento, o de ter máis resistencia, o veleno, así, que van pola raza, aparte de que obviamente unhas son máis altas, máis baixas, un aspecto físico diferente. Pode haber tamén algúns certos prexuizos, nunha ambientación ou noutra pode ser o contrario. E logo as clases. Clases non se engadiron moitas máis das que saen no manual principal. Se engadiu unha máis, que se non me olvido, vou la comento tamén. O que sí que se engadiron nos outros manuais son subclases, vale? Que dicir, ti escolles unha clase que como a tua profesión, digamos, no que te dedicas, no que estás aprendendo e mellorando, e logo te especializas. Nalgúnas te especializas a nivel 1, noutras a nivel 2 e noutras a nivel 3. A partir de aí todas teñen subclases. E iso sí que foi o que foron sacando en novos libros, novas subclases sobre todo. A ver, vou vos comentar un pouco as clases que tamén vos soarán bastante. A primeira clase é a Bárbara. Bárbara, pois iso, combate brutal, encheste de rabia e atacas sen medir, sen pensar e sen nada. E ataque puro. E logo temos o Bardo. O Bardo é unha clase bastante flexible. Permite ter conxuros máxicos de moitos tipos. Bardo simboliza un artista. Normalmente se pensa nun artista musical, pero, bueno, por exemplo, a que fixen era titiriteira. Podedes facer algo relacionado coa arte, podería, pois, recitar poesía ou algo relacionado coa arte, normalmente. E a súa maxia parte, pois, da súa voz, do seu instrumento, do que consideredes, no meu caso, era dos fíos cos que usaban os títeres. Logo temos a clase de clériga, que vos comentaba que ten relación coas deidades, pois a súa fe sería tan forte e correspondida pola súa deidade que lle daría parte do seu poder e obviamente pois ten que ser coherente coa súa fe e non facer algo en contra da súa deidade. Logo temos as druidas. Druidas son unha clase que está moi relacionada coa natureza e dependendo canto poden, bueno, todas poden transformarse en animais. Hai unha delas que é a druida da lúa, que pode transformarse en criaturas máis poderosas, e as outras teñen máis poder máxico, digamos. A continuación temos o guerreiro. O guerreiro pode especializarse tanto en combate a distancia como a corta distancia, samurais. Samurais sería a subclase. Hai moitos tipos de guerreiro. É unha das clases máis sinxelas de usar, dependendo que subclase se escolla. Pode chamarse arquetipo en vez de subclase. É das máis sinxelas para comezar. Nunca usei, a verdade. Logo está monxe. Monxe, pois, é un combate sen armas, normalmente poden usalas, igual que tamén o guerreiro podería facer combate sen armas. Pero digamos que está máis versada en artes marciais, un combate máis físico, sen armadura pesada, ni moito menos, máis espiritual. Logo temos Paladín. Paladín en edicións anteriores estaba vinculadas tamén ás deidades, pero neste caso ten un compromiso cun, aquí o chaman Oath, camiño,
digamos que ten uns principios que quere seguir, pois loitar polo ben, defender a alguén, ten uns principios e se os rompe pode perder o seu camiño de paladín e acabar sendo pois un renegado. Entón, paladín, clérigo e bruxa que ainda non chegamos teñen que ter moito cuidado con respectar aquilo que lles dá os poderes. Outra clase que temos por aquí é exploradora. Tamén está relacionada coa natureza, pero máis dunha forma de supervivencia que en sí mesma como a druida que se pode transformar en animais. Este é un respecto, unha atención á natureza. Moi bons batidores, scouts. Logo está Pícaro, que polo que lín foi unha clase que apareceu máis tarde e houve algúns problemas porque cubría demasiado. O pícaro é a típica clase que temos pois, para desarmar trampas, pechaduras, unha clase bastante rápida, ten ataque escondido que é bastante potente. Logo temos feiticeira. Hai 3 clases máxicas que son feiticeira, bruxa e mago. E basicamente son obviamente diferentes. Poden distinguirse ben por como adquiren os seus poderes. Unha feiticeira os consigue probablemente sen buscalos. É algo que é innato, naceu con eles, en algún momento dado se manifestan ou lle foron otorgados por algo que sucedeu. Quizáis estaba no medio dunha tormenta e así recibiu os seus poderes. Foi o caso da miña Tiflin. Pode ser algún tipo de experimento, algún efecto máxico que caeu sobre esa criatura e acabou xerando, desencadeando estes poderes máxicos. Quizáis estaban dormidos xa no seu corpo ou non, ou xerou ese efecto. O bruxo o que fai para conseguir os seus poderes é un pacto, unha entidade superior. Non ten por que ser unha deidade, pode ser un infernal, pode ser un celestial tamén. En base con quen faga o pacto, pois obviamente os poderes serán diferentes e se rompe o pacto, perde os seus poderes. E por último o mago é alguén que consigue as súas habilidades máxicas dunha forma máis consciente. Foi invertiu cartos, tempo e dedicouse a adquirilos estudiando. Esa é a diferencia entre as tres. O mago probablemente é unha das, se non a que máis, é a clase máxica máis forte, pode conseguir unha variedade importante de conxuros. Iso si, unha cousa que pode chamar a atención destas 3 clases máxicas é que per se non teñen conxuros de curación, vale? Por exemplo, a feiticeira ou o bruxo poden conseguilos se, por exemplo, son pois, un bruxo celestial ou unha feiticeira da alma divina, creo que se chama, que ese sí, pero en xeral non teñen conxuros de curación, mentres que paladina, clérigo, sí que poderían telos. Incluso druida ou exploradora poden ter tamén. É algo que a mí polo menos me chamou a atención cando mirei as clases máxicas. E a outra clase nova que engadiron no manual de Eberron, agora tamén está na de taxa, é artífice. Artífice tamén é unha clase un pouco máxica, agora que está de moda Arcane, pois Jinx podería ser a través de artefactos e maxia, pois teñen pois ese tipo de mecanismos, por exemplo, alquimia ou hai ferreiro de batalla, artilleira, digamos, teñen máis aspectos tecnolóxicos, teñen máis de construcción, máis de ciencia. Vale, estas serían, pois coa combinación de raza e clase, teríamos un pouco perfilado a personaxe que queremos facer, vale? Por exemplo, que teño aquí logo de exemplo, que creo que teño por aquí, é unha alta elfa, vale? É unha alta elfa feiticeira, vale? E vemos aquí, pois tamén que hai un trasfondo. No trasfondo, o trasfondo, como non me indica, pois fala un pouco do seu pasado. No manual puxen aí a páxina 125 e temos unha lista de trasfondos para coller de exemplo, pero bueno, noutros manuais tamén saíron máis e demais. E nos trasfondos nos traen unhas competencias que son os rasgos que se nos dan ben, por exemplo, estou vendo de criminal, se lle dá ben engaño e sigilo,
polo seu trasfondo no que viviu ten sentido que tivese que empregar moito estas habilidades e por iso pois, as ten dominadas. E logo tamén, en algúns casos, poden traer competencia con ferramentas, poden traer que saibas algún idioma maiores, pois competencia con vehículos, por exemplo, tamén poden ter. E ademais, incluen un equipo, o equipo inicial co que comezas. Normalmente incluen roupa, algo de cartos e logo algo relacionado co trasfondo. A maiores, en algúns podemos escoller especialidade, por exemplo, que estou aquí mirando, podría ser ladrón ou estafadora. E logo tamén nos dan recomendacións para a personalidade, ideais, vínculos. Isto é importante sobre todo para que a vosa máster poida enlazar ben coa historia. Se lle dades un vínculo, unha motivación que faga que a vosa personaxe teña ganas de facer algo, pois, por dicir algo básico, pois está buscando a súa irmá porque desapareceu hai moitos anos, ou roubar un obxecto do seu pobo, ou simplemente o que quere é coñecer, obter algún coñecemento importante e di sobre que tema, e ti dis, pois, no alto dun castelo hai un libro moi famoso e podedes ir ali de visita. Entón van ali a ver o libro, alguén lles vive en algunha situación ou algo, entón foron coa motivación do libro e despois ali igual abrir o libro lle ten algunha información secreta ou algo que descubre e de aí dá pé a que teña interese en seguir xogando e non que xogue porque, bueno, a aventura vai por aquí. Se dades vínculos, se dades unha historia, incluso xogando cos defectos ou coa forma de ser que deades na creación da ficha, eso pode dar pé pois a facer historias e a engancharvos na historia. Pois se poñedes de defecto que dá medo as ratas, igual en algún momento no que estades encerrados en algún sitio meten ratas para que saíades de aí ou algo, eso dependerá un pouco despois a dos vosos másters. Hai máis formas para indicar os cartos cos que se comezan, pero, bueno, eu uso o do trasfondo, tamén se poden por clase. Logo as clases teñen, cando as fas a nivel 1, teñen un equipo recomendado que che dan varias opcións para escoller co que comezarías. Entón, entre o equipo de trasfondo e o que che trae a clase, xa tes todo listo para poder comezar. Nas clases non vou explicar moito o que dan a nivel de rasgos, de características e demais, igual que das razas, porque varían moito dunha a outra, entón dando algún exemplo, pero non, cada unha é moi variada, habría que veros, cada unha ten as súas competencias específicas. Normalmente a nivel 1 che traen unha lista das habilidades, que comentarei en breve, e se poden, pois, escoller as que consideredes entre esas. A competencia, que o comentei varias veces, é iso, é un extra de algo que se vos dá moi ben. A competencia, cando empezas a xogar dende nivel 1 ata nivel 5, 5 non incluído, é un valor 2, vale? E cando vas subindo de niveis, en certos niveis como no 5, a competencia aumenta a 3, posteriormente a 4, etc. A competencia é un valor que se engade a aquelas habilidades que se vos dan ben e que vai iso aumentando co nivel, o que fai que esas habilidades, canto máis nivel teñades, se note moito máis que sodes expertos nelas. A nivel 1, pensade que en D&D non sodes alguén que vai en busca de aventuras, pero todavía non sodes héroes nin heroínas, non sodes nada moi espectacular. En principio, simplemente estades intentando sair de aventuras e demais, pero é normal que falle dos ataques, é normal que... Por iso, cando alguén fai un trasfondo e pon que é veterano, les digo que intenten explicar de algún modo que pasou para que xa non teñan esas habilidades de guerra, porque a nivel 1, por moito que poñas que estiveches 50 anos na guerra, en canto xogues vas a fallar un par de tiradas de ataque e non vai encaixar, entón pode ser pois o mellor que tiveches algunha lesión moi grave e tiveches que estar moito tempo parado ou sigue aí esa lesión e che dificulta o movimento, tiveches unha situación moi dura que viviches e non che permite agora concentrarte no combate. Algo, a ver, non pasa nada, pero bueno, se pode encaixar mellor. Entón, por iso intento ter un pouco en conta todo. E logo que iba dicindo que vos veñen as personalidades e demais, tamén hai outro aspecto que é o aliñamento, que agora a veces non se usa moito. Eu, en xeral, fago máis caso á historia que me escriben que a estes aspectos de personalidade, de aliñamento e demais, porque unha cousa é cando escribes en papel, outra cando vas narrando a tua historia, que aí sí que vai aparecendo un pouco máis a tua personalidade.
O aliñamento fai referencia en 2 eixes onde se posiciona a criatura respecto á legalidade e, digamos, a bondade. Pode ser legalvo, que cumple as normas e defende, digamos, o ben. Pode ser caótico, que cumple, digamos, un pouco a súa palabra, a veces non. Hai un pouco de debate aquí. Para min legal, como eu entendín, non é que cumple a lei, senón que cumple a súa propia lei, é dicir, que é unha persoa de palabra, que sigue os seus valores e non os rompe. Unha persoa caótica, pois pode ser que a veces sí, a veces non, e non legal, pois non te podes fiar, vale? Outros o entenden con respecto á lei que hai establecida nas normas. E logo nada, neutral, bo ou malo, pois todo o mundo sabemos o que é. Se alguén xoga unha personaxe mala, vale, ten que pensar que non é facer o mal polo mal. Non é, pois como son malo vou matalos a todos. Non, porque se és malo, matas a todos, non conseguiches nada. É dicir, ainda que seas malo, tes un obxectivo. Pois non sei, se queres conquistar o mundo tampouco matas a todos, porque non tes a ninguén despois a quen mandarlle. Entón, ainda que alguén sexa malo, ainda que estea nun grupo oculto sendo malo, ten que usar un pouco de estrategia, de inteligencia, e obviamente polo seu ben vai preferir pois ter unhas boas relacións ou que sexa atacar os obxectivos polo menos. Entón iso non é o mal polo mal, nin torturar por torturar, nin nada diso. E logo aquí eu puxen historia. Non é algo que estea establecido na ficha, é algo que eu, normalmente se pide. Coa raza, clase e trasfondo, eu pido que me escriban pois un párrafo, 15 páxinas, o que eiran, da historia do seu personaxe, vale? Aproveitando que xa teñan a clase, a raza e o trasfondo, poden ir narrando. O mellor puxeron unha competencia ou incluso un idioma que temos aquí despois. Imaginaremos unha dracónida maga que sabe silvano, que silvana a lingua das fadas, a lingua da natureza. Pois, se te puxeche silvano, pois igual está interesante que me expliques como aprendiches silvano. E de aí, en canto te pos a pensar un pouco, xa vais saindo a historia, vas enlazando. Todos esos aspectos que tes na ficha que non son obvios, ao ir narrando xa vai aparecendo a historia. Pois igual, esa dracónida se perdeu un día no bosque, ou simplemente chegou a ela ese idioma porque soñaba en silvano, e de algún modo adquiriu a linguaxe e agora xusto o que quere facer é investigar. Ves? Se tedes unha historia así feita só por un idioma. Entón, bueno, vai xurdindo e van aparecendo a narrativa e por iso ao final, en vez dun parágrafo, son 15 páxinas. Hai moitos idiomas, vale? Os idiomas que son máis habituais. E logo hai outros que son como máis extraños, que son máis exóticos. Non se falan tanto. Está pensando con algún exemplo, non se me ocurre ningún, pero bueno. Hai o dracónido, despois, e que me ven infracomún. Infracomún é o idioma que se fala na infraescuridade, como duergas, drous. Duergas son os enanos que viven baixo a escuridade, son como un pouco máis grises. E os drous pois son elfos tamén escuros. Pero non me acordo agora de ningún. Pero era parecido non. Vale. E logo temos o tamaño. O tamaño das criaturas ten relevancia. Obviamente, cando empurra unha criatura grande a unha máis pequena, pois o efecto do peso pode ser máis sinxelo para empurrala. En cambio, as pequenas poden pasar por debaixo de outras criaturas que son máis grandes. Temos o movimento. Na quinta edición é bastante importante o uso de mapas, non son necesarios, pero bueno, como está plantexado o xogo, sí parecen interesantes. E cada casilla, cada cuadrícula, se estima que son 5 pés. E eses 5 pés corresponden normalmente a unha velocidade media de 30 pés, polo que en xeral cada personaxe se pode mover así, sen nada, 6 casillas, salvo as patas curtas, vale? Que son ananos, medianas e gnomas, que se moven 25. Despois están as elfas do bosque, que se moven 35. E logo as clases, como bárbara ou monxe, ao subir de nivel, aumentan a velocidade, vale? Outras tamén. E iso lles daría pois máis movimento, que é moi interesante. Os pícaros que teñen sprint e poden duplicar o movimento nun momento dado. Isto obviamente interesante para persecucións, para estrategia en combate. E temos outro aspecto tamén que é bastante relevante, que son os sentidos. Hai moitas criaturas das que comentamos que teñen visión na escuridade
Destas criaturas, por exemplo, os elfos, teñen visión na escuridade, Tiflin. Hai moitas delas que a teñen, polo tanto, as criaturas que non a teñen, obviamente, teñen que ir con antorcha. Visión na escuridade, ten en conta que non quere dicir que ves todo clarísimamente, vale? Se precisase un pouquiño de luz, polo menos, porque se completa escuridade non se ve nada, e verían en tonos de grises. Tamén hai outras visións, como a visión cega ou a visión verdadeira. A visión verdadeira ven máis alá dos conxuros, máis alá de algunhas razas que poden transformarse en outras. Non son enganadas, vale? A visión cega o que permite como sentir que hai alguén aí, que non o vexas, non utilizas a vista. Hai moitos tipos de sentidos. E logo, volvendo á ficha, temos aquí as características, vale? Vou a poñer para que sexa máis sinxelo de entender. Vale, se vedes aquí na ficha, no lateral, vense as habilidades e as características. Temos aquí fuerza, destreza, constitución, inteligencia. Que tedes aquí abreviadas tamén. Fuerza, destreza, constitución, inteligencia, sabiduría e carisma. Estas son as características principais que no momento de facer a ficha distribuímos unha serie de puntos, vale? Temos, para que vos sexa máis fácil, como recordo eu, 8, facemos un salto de 2 números, 10, facemos outro salto, 12, e logo xa todo seguido, 12, 13, 14, 15, e xa está. Vale, esos son os números. 8, 10, 12, 13, 14, 15. Repartiríamos eses puntos na característica que consideremos máis relevante. Normalmente, dependendo da clase, o reparto vai ser sempre prácticamente igual. Isto, se usamos os rasgos dos modificadores das razas como veñen no manual antes de taxa, pois podemos pensar que hai unhas clases que combinan mellor cunhas razas que outras. Entonces, por exemplo, se collemos un guerreiro ou un paladín que van usar armas como machadas pesadas, podemos pensar que a forza nos interesa, vale? A forza o que ten que ver é iso, o uso de armas pesadas, en xeral é o que se usa para atacar, e logo tamén para empurrar outras criaturas. Vedes que abaixo hai unha serie de habilidades, cada unha delas está relacionada cunha característica. Entón, atletismo, que ten que ver con forza, pois basearíase o seu mínimo no que teñamos en forza. Destreza representa armadura. Armadura esquivando. Se temos moita destreza, vai nos ser máis sinxelo esquivar os danos. E tamén nos sirve para usar armas non pesadas ou armas a distancia. Por exemplo, unha daga, por exemplo, un arco. A constitución a vida, representa a vida, canto máis constitución teñamos, máis vida extra gañamos en cada nivel. E tamén representa, digamos, cando comemos algo, cando estamos moito tempo sen descansar, como somos capaces de manter a saúde. E incluso cando usamos conxuros máxicos que supoñen un esforzo por nosa parte, un esforzo de concentración, a constitución será que nos permita mantelo ou non. Entón, constitución é unha característica importante para todas as clases. Intelixencia está sobre todo relacionada con magos e con artífices, son as criaturas que estudian, e son coas que usan as súas habilidades máxicas. E logo, obviamente, está relacionado pois, con todo o que se estudiar. Historia, religión, todo o que vaya sendo pois, iso, relacionado con velo nos libros. Sabedoría, neste caso, está máis relacionada coa intuición, coa natureza. Ti podes saber que non debes comer esta planta porque o estudiaches nun libro ou porque comiches antes e te sentou mal. Pois entón non é boa idea tomala, así que aí está a túa aprendizaxe. Sabedoría emprégase en moitas clases tamén como habilidade de conxuros, por exemplo, na druida ou na exploradora. E logo carisma representa
a forza da personalidade. E por iso tamén hai algunhas clases que utilizan con esta habilidade as súas magias. Tamén é aquela que ten que ver coa nosa facilidade para persuadir a alguén ou para evitar que nos enganen. Cada unha destas habilidades, según os puntos que dixen antes, como os repartamos, teremos máis ou menos puntos. A media, a base, é 10. Comezamos con 10 en cada unha, mentre nos repartimos. Iso sería un modificador de 0, como podedes ver aquí en sabedoría. Iso quere dicir que todas as tiradas que fagamos de dado relacionadas con sabiduría non sumarían nada. Sería o dado de 20 e o que saia, sen máis. Despois se temos unha puntuación impar, non nos sube un escalón dese 0 a un máis 1. Se temos 11, se temos 12, sí que xa pasa máis 1. E así cada par que cheguemos suma un ata, creo que un máis 5 máximo en xeral, vale? Logo pode haber algún rasgo que permita ter máis. E o modificador simplemente, de todos estes máis 1, menos 1, o que fai o modificador é aplicalo á tirada do dado. Neste caso, a forza da miña feiticeira dá un pouco de pena. E se ten que facer unha tirada de atletismo, que está baseada en forza, pois tiraría o dado e o resultado restaríalle 1. Logo aquí nesta ficha non se aprecia que habilidades e características están relacionadas con cada habilidade, cada habilidade con que característica está relacionada. Pero cada unha delas, pois obviamente ten unha relación. Aquí temos o resto. Vale, a maioría son moi intuitivas de todas formas, vale. Acrobacias, vedes que ten máis 3, que é exactamente o mesmo de destreza. Se vos fixades nos circuliños da esquerda, quere dicir cales teñen competencia e cales non. Entón, temos competencia abaixo en arcana, que son os coñecementos máxicos, e ten máis 4, porque ten esta ben de inteligencia. Ten inteligencia máis 2, e logo a competencia que vos dixen a niveis baixos era 2, polo tanto ten 4. É dicir, cada habilidade ten os puntos de característica que corresponden, e logo se a parte é competente, súmanse pois o que haxa na competencia nese nivel, ao principio 2. Se vos fixades en como está a ficha, as características de por sí son estes cadradiños pequenos que hai aquí á esquerda. Se vos fixades pon forza menos 1 e logo 8, porque sería o valor total, non o modificador é menos 1. Están todas aí á esquerda. As que saen aquí arriba como abreviadas e con competencia son as tiradas de salvación, e cando intentamos protexernos de algo que nos vai facer pois, algún tipo de dano, pois tiraríamos as tiradas de salvación. Que están aquí. As tiradas de salvación, por exemplo, se me intentan facer un conxuro dunhas enredadeiras que saen de debaixo do chan e eu intento esquivalo, a tirada de salvación para evitar ese dano que vou ter que facer, neste caso destreza, vale? Entón, pois, tiraría o dado, en este caso sumaría 3. E logo vou comentar un pouquiño por riba as características. As características e as habilidades que se poden poñer con competencia que temos aquí, vale? Acrobacias, pois como o seu nome indica, pois pode ser intentar, por exemplo, indo nunha persecución, intentar saltar dun cabalo a outro, ou estar a piques de caer porque se nos vai o chan por debaixo e intentar, pois igual saltar e a suxeitar algo de alguna forma especial. Arcanos simplemente son os coñecementos que podamos ter no momento dado sobre a maxia, estudiando. Atletismo son probas pois para empurrar o mellor unha porta para opoñerse a unha forza, enganar, pois o propio nome o di, estas que son enganar e demais, a maioría van con carisma. Historia tamén faría referencia ao que temos estudiado nos libros. Interpretación normalmente utilízase de cara a finxir algo ou a tocar un instrumento musical, a ver como deleitas a audiencia, ou iso se estás, ai, van a matar, estás dramatizando un pouco demais,
pois interpretación. Intimidar aquí non é exactamente facer un dano físico ou romper un tronco ao lado dunha criatura. Se ti tes a forza suficiente para partir un tronco diante dunha criatura, pois non terías por que tirar intimidación. Intimidación é máis coa palabra, é dicir, se ti partes un tronco diante dunha criatura e iso asusta de por sí, pois iso asusta de por sí. É dicir, sería xa a interpretación de se a outra criatura lle asusta ou non. A tirada aquí de intimidación vai por carisma porque é coa palabra. Como te atrevas a poñerlle un dedo encima ao meu irmán, vas a ter que velas comigo. Entón aí, como depende de se a outra parte te cree ou non, ou realmente lle das medo, aí sí que pode ser que se pidan unha tirada. Non é unha mostra de forza, é unha mostra de fortaleza, de personalidade. Aquí estou eu. Logo, investigación a veces é confuso con respecto á percepción, que percepción é unha das tiradas que máis se van, vou sacoala aquí. Percepción sería entrar nunha sala e ver se te detectas que hai algo raro. Pois me parece que ali pode haber unha porta oculta ou noto que hai sangue no chan, é dicir, detectar elementos. Pero a investigación supón un procesamento máis elaborado. É dicir, ir atando cabos. Vale? Hai sangue aí, hai unha porta secreta ali, ese me fixo, está tirado ese tronco de aí. Parece que aquí houve un combate. Vas atando os cabos das pistas que tes, a investigación é iso, un pouco máis elaborado, ou intentar analizar un texto e darte conta de que aquí pois, puderon tachar algo ou algo así, máis elaborado. Este iría con inteligencia e outro vai con sabiduría. Xogo de manos, a típica tirada de pícaros para ratear un pouco. Medicina, pois obviamente para saber se alguén ten algunha enfermidade, e tamén é importante esta tirada porque axuda a estabilizar a alguén pois que perdeu a consciencia ou que se está morrendo. Natureza é o que víamos antes, algo que limos nun manual, algo máis teórico, isto vai ser sen inteligencia, algo que sabes. Percepción que acabamos de ver. Perspicacia, en contrario, digamos, de enganar ou de persuadir, é notar que alguén te está intentando vender algo ou dicir algo con intencións ocultas, te está intentando convencer e igual te está mentindo. Entón, cando algún NPC ou algún NPC che está contando algo e ti dis non me fío, fíxome nas súas palabras, en como fala, nos seus xestos, a ver se me está intentando mentir. E aí, pois, probablemente te pidan unha tirada de perspicacia para ver se detectas algo ou non. E obviamente, se ti sospeitabas, se che din que pois, fallaches a tirada ao que sexe, che din que che parece completamente convincente, che parece completamente convincente. Non hai volta de folla. E logo temos, pois, persuasión, a propia palabra tamén o di. A diferencia de enganar é que aquí sería real, é dicir, non estás utilizando mentiras para intentar chegar ao teu obxectivo. Religión serían coñecementos religiosos. Sixilo tamén unha tirada que se fai bastante. Hai que ter en conta que se temos armaduras pesadas postas que teñan desvantaxe, pois imos ter que facer unha tirada en desvantaxe, é dicir, facer 2 tiradas e quedarnos coa peor. É simplemente iso, intentar ir sen provocar ruido, sen chamar atención. Incluso tamén se tira para cando te queres esconder despois de facer un ataque, te pos detrás dunhas árbores ou algo para ver se te ocultaches ben. Supervivencia, por exemplo, cando estás no bosque, intentas identificar de que son estas pegadas, ou se colles unha froita, intentar averiguar se pode ser venenosa ou non. E trato con animais, pois iso, cando atopas unha egua desbocada, intentar tranquilizala, ou cando un lobo vai intentar atacarte e intentar conseguir, pois, igual alimentalo ou algo para que non te mate, pode ser interesante. Esas son basicamente todas as habilidades que hai. Se vedes debaixo, pon sabiduría e percepción pasiva. Todas as habilidades teñen un modificador que é o que cando tiras o dado
de base sempre o dado de 20, vale? Só se tiran outros dados para dano e demais. Cando nos piden unha tirada, tiramos un dado de 20 e sumamos ou restamos o modificador. Pero isto é cando facemos activamente algo. É dicir, estou vendo un libro e quero ver se identifico esta arma que hai aquí polos meus coñecementos de historia. Pois podes tirar. Pero ademais isto, hai uns elementos que se chaman pasivos, que son respecto a todas as habilidades. Ainda que o máis usado, como está aí posto, é a percepción pasiva. Para calcular a pasiva de calquera destas habilidades, o único que temos que facer é coller 10 e sumarlle o que teñamos no modificador de cada habilidade. É por iso que teño en percepción pasiva 12, porque ten 2 en percepción. É por iso, cando unha criatura ten -1 en sabiduría e non ten competencia, pois ten -9. Ten 9, perdón. Ten -1 e, polo tanto, ten 9. A percepción pasiva moitas veces, cando unhas criaturas nos queren atacar e pillarnos por sorpresa, e nós non nos esperamos, van tirar contra a nosa percepción pasiva. Por tanto, unha criatura que teña 9 de percepción pasiva vai ser moi sinxela de sorprender, e unha que teña 15, pois obviamente vai ser máis complicada de sorprender. Entón, basicamente, estas son as características e as habilidades que hai. Pode ser un pouco lioso ao principio, vale? Eu se queredes fago aí un repaso. Basicamente hai 6 características, que son forza, destreza, constitución, inteligencia, sabiduría e carisma. Repartimos os puntos 15, 14, 13, 12, 10 e 8 entre elas, segundo a nosa clase, como queramos xogar a nosa personaxe. E logo, o que poñamos en cada unha delas vai ter efectos nas súas habilidades correspondentes e tamén nas tiradas de salvación. A competencia nas tiradas de salvación vai vir pola clase, non hai máis volta que facer. En cambio, para as habilidades normalmente temos certa marxe para escollelas dende os trasfondos e dende a propia clase. En ocasións que se nos coinciden as mesmas competencias en clase e trasfondo, pois que unha relacionada pois a nosa máster nos deixe cambiala. Normalmente permítese, pero bueno, esas serían, vale? Logo a pasiva, que é simplemente 10 máis menos o que sexa. Logo, ademais, podemos ter competencias tamén con algún obxecto a maiores, con armas específicas vai vir pola nosa clase. Pode ser que algún trasfondo ou raza tamén o traia, pero principalmente por clase. E logo aquí, por exemplo, pon ajedrez dragón, pero bueno, podería ser iso, vehículos acuáticos ou algunhas ferramentas. E os idiomas que saiban. Logo, aquí están os rasgos de personalidade. E aquí están os atributos. Vale, por alto elfo ten visión na escuridade, ancestro férico, trance, un truco. Estes son os rasgos específicos ancestro dragón que veñen pola súa raza, pola súa clase e que en cada unha pues, son moi diferentes. Entón, cando facemos unha ficha, o ideal é miralo polo libro. Eu uso a aplicación nivel 20 para crear as fichas, pero de todas formas o ideal é usar o libro para enterarnos, porque, bueno, non hai unha aplicación perfecta e calquera se pode confundir. Entón, vais a facer o libro a man. E logo, se vos fixades, cando facedes as fichas en cada unha das clases, ademais de indicarvos pois estas habilidades que fomos comentando, pois de visión na escuridade, porque se é elfo, pois podes facer trance que faz un descanso longo máis rápido. Traen indicado un dado nas clases. O dado, na miña clase, é o máis pequeno, feiticeira neste caso, é un dado de 6. Cada vez que subamos de nivel, podemos escoller unha clase, se se permite multiclase, e se non seguir na mesma clase na que estamos, e esa clase ten vinculado un dado de golpe. Os dados de golpe son eses dados asignados á clase e cada vez que subimos un nivel temos un máis, simplemente. Para que sirven? Cando recibimos dano nun combate e facemos un descanso curto, é dicir, de polo menos unha hora, en tranquilidade, podemos tirar un dado ou dous ou os que teñamos, imos ter un por nivel, non hai máis,
para curarnos vida. Nos curaremos despois de tirar o dado, o que saia no dado, máis o modificador de constitución. E iso recuperaremos de vida. A vida, no primeiro nivel, calcúlase en base ao dado de golpe e constitución. É dicir, a miña feiticeira en nivel 1 tería un dado de 6 máis, pois canta constitución teño aquí, máis 1. Pois estaría 7 de vida a nivel 1. Logo podería ter máis por outras cousas, creo que non é o caso, e comezaría con 7. Porque no primeiro nivel collemos o máximo do dado. Pero nos seguintes niveis, ao subir de nivel, pode tirarse o dado, o chou, e ver que hai, ou pode establecerse a media. Que a media, como nunca podemos sacar 0 no dado, realmente, digamos que é a metade do valor máis 1. Entón, no caso do dado de 6 da miña feiticeira, a metade sería 4. E a nivel 2 tería 4 de vida máis a constitución que era 1. Entón, tiñamos 7, deberíamos que ter, pois 12 se sume ben. Se en algún momento se aumenta a constitución, porque en algúns niveis se pode aumentar, o efecto dese aumento do modificador sería retroactivo, é dicir, non aumentaría só nese nivel, o sea, aumentaría nese nivel, pero con todos os, sumando todos os niveis anteriores, e paso de ter máis 1 a máis 2 a nivel 4, pois teríamos en conta todos os niveis anteriores, e sumaríamos 3 máis, a maiores dese máis 1 dese nivel. Non sei se me esquecen de algo, basicamente sería isto para os dados de golpe. Como se calcula a vida? A armadura calcúlase en base a destreza e logo se levamos a armadura ou así cada armadura se especifica, se permite sumar toda a destreza, se non, por exemplo, o monxe, ademais da destreza, suma sabiduría, entón cada clase é un pouco particular, pero basicamente a armadura vai ser a armadura, a armadura que levemos e ou a destreza que teñamos, o modificador. Vale, entón, pois neste caso ten 16, pero neste caso é porque é unha feiticeira dracónida e creo que o mínimo é 13. Mais os 3 que ten aquí de destreza, pois 16. E basicamente serían estes aspectos para a creación de personaxe. E no seguinte vídeo explicarei o combate, porque ia explicar todo xunto, pero xa me pasei da hora aí un rato. Así que nada, expliqueime regular, pero bueno, espero que se entenda, e se non preguntade, podemos facer se queredes aquí un pouco de resumo, pero basicamente é iso. Vedes aí onde pon 16 CA, CA pois sería a armadura que estivemos vendo. Iniciativa é basicamente a destreza, verase logo no combate, pero ten que ver con canto sumamos a hora de calcular a orde do combate. Tiraríamos tamén un dado de 20 e pois sumaríamos iniciativa, que normalmente corresponde con destreza, salvo que teñamos un rasgo que non lo cambie. A velocidade da que falamos antes, e logo abaixo os puntos de golpe que temos, os dados de golpe que están aí os seus de 6, e logo unha pequena abreviatura de toda a información. E logo a experiencia, dependendo de quen sexa o noso máster, poden usar para darnos experiencias, combates e demais, e digamos que cada sesión gañamos X experiencia, ou poden usar o sistema de milestones, de hitos, e digamos que cando chegas ao castelo subes de nivel e cando rematas a mazmorra subes de nivel. Esa está, vale, eu uso a experiencia porque son así, vale? Prefiro complicarme a vida. Entón, nada, basicamente para facer a personaxe temos aquí raza, clase e trasfondo, inventarnos a nosa historia, disfrutar dela e marcar o que consideremos que é importante. E logo nada, o resto vai ser un pouco vendo mentre se xoga o dado que se vai usar principalmente o dado de 20 e simplemente meterse na historia e disfrutar un pouquinho. Así que nada, ata aquí o primeiro vídeo.